Moi bons días a todos e a todas. Vamos dar comenzo a esta sesión ordinaria prevista para hoxe venres ás 12 da mañán, que, de feito, se non me falla a vista, estamos máis de 14, e incluso, a este lado, non hai bancadas vacías, o cal celebro. Comenzamos a primeiro punto do orde do día, que é a aprobación do borrador da acta da anterior sesión ordinaria do 30 de maio. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Punto número 2, aprobación da conta xeral correspondente ao exercicio 24. Ten a palabra don César Mosquera ou Jorge Cubela. Perdón. Ten a palabra o voceiro do Goberno, do Grupo Provincial do Partido Popular, Jorge Cubela. Moi ben, pois, despois de estar exposta ao público e de estar dictaminada pola Comisión Informativa Ordinaria, traemos a pleno a aprobación da conta xeral do exercicio 2024, que, como sabemos, é un informe contable técnico anual que resume a situación financiera, patrimonial e orzamentaria da Diputación, mostrando os ingresos, os gastos, débedas e o estado dos bens da nosa institución. Polo tanto, queremos agradecer que este documento elaborado pola intervención desta Casa se someta a revisión e aprobación e a debate no pleno da Corporación Provincial para garantir a transparencia e o control das súas finanzas, e dentro dun resumo explicamos que o balance consolidado, o total do patrimonio neto e pasivo da Diputación, ascende a 1.177.668.651 euros. A conta de resultados económico-patrimonial consolidada, despois do resultado do exercicio anterior axustado, é de 67.983.731 euros. O estado de liquidación do orzamento, despois do resultado orzamentario axustado, é de 164.084.274 euros. As débedas con entidades financeiras asumidas de anteriores etapas de 21.616.415 euros, cun remanente de tesorería para gastos xerais de 289 millóns de euros, e, polo tanto, son datos técnicos que salen dos balances e dos resultados de 2024. E non hai moito máis que explicar. Rematei, presidente. Moi ben, moitas grazas. Agora sí ten a palabra don César Mosquera do Bloque Nacionalista Galego. Grazas, señor presidente. Bo día a todos e a todas. Ben, a conta xeral, como se di sempre, é un documento técnico, pero creo que asociado con eso se merece algunhas reflexións. A primeira, non vou a deixar de expresar a miña ou a nosa queixa porque nos traten a administración local, a normativa existente neste momento, nos traten como infantiles, incapaces, a nós e aos funcionarios. Isto non sucede nin na Xunta nin no Estado. Non sucede. Por lo tanto, se é un documento técnico, pase ao Tribunal de Contas ou ao Consello de Contas, que ainda van a mirar, e non se nos poña na tesitura de que, a ver se o fixemos mal, pénseno 20 veces, ustedes somos incapaces, e, polo tanto, hai que expoñelo ao público, hai que facer non sei cantas cousas. Isto pudo ter a súa razón de ser hai moitos anos, cando os controles internos eran máis laxos, pero nestes momentos temos os controles internos igual que calquera outra administración. Se as outras administracións non teñen que pasar ese trámite, non sei porque a administración local o ten que pasar. Clamo no deserto, xa sei, porque quen lexisla non é eso, por iso digo sempre mandatos, non legislaturas. Nós non legislamos, legislan sobre nós, e claro, como para a Xunta ou para o Estado sería un fárrago, entonces quítano. Como a administración local non temos máis que facer que andar facendo todos estes trámites, entonces así o mete. Ben, en segundo lugar, en consideración, estou profundamente sorprendido polo que escoitei o presidente o outro día aquí e o portavoz do BP no pleno de Pontevedra, que si temos nestes momentos a posibilidade de poñer a débeda a cero, en estes momentos estamos co que hai consignado, teríamos que amortizar 19 millóns, pois non se faga ou haxa a tantas resistencias. A min, é que, como din agora, pétame a cabeza.
porque levei escoitando aquí anos e anos e anos, polo menos desde o 2010 hasta o 2015, o portavoz económico do PP naquele momento, Chema Figueroa, que o obxectivo era deixar a débeda cero, o obxectivo era deixar a débeda cero, o obxectivo era deixar a débeda cero. En estes momentos que lle convén económicamente a Diputación facelo, sorpréndeme moitísimo que non o faga. E con inventos do calibre seguinte. Digo porque se dixo no pleno pasado e, polo tanto, o vou a repetir. A 1 de xaneiro do 2015, esta Diputación tiña de débeda 55 millóns prácticamente, exactamente 54.871.220 euros. E a 1 de xaneiro do 2023 tiña 25.244.000. E resulta que o problema é que nós, o goberno anterior, aumentou moito a débeda, cando a reduceu a menos da mitade. E agora, se ustedes amortizan os 19 millóns que lle quedan, digo, é algo máis, pero xa está considerado no orzamento, se ve que indicar 19, liberan 48. O sea, que terían prácticamente 30 millóns para actuacións e, aparte, non amortizar nin pagar intereses os anos que dan. E resulta que eso é un gran problema que vai en contra, eu creo que están aquí obsesionados con emendarlle a plana a todo o que fixeron no PP, non nos, vamos, antes do 15, porque escoitou, miren as actas, verá que, pero unha vez é outra, e peroratas e máis peroratas. E xa por último, señor presidente, parece que ben guerrilleiro, debe ter gana de debatir o que ustedes bueno, digamos, na Biblia creo que chaman pecado de Onán, non? Creo que chaman onanismo, non? O sea, que fixeron o venres pasado, conten que se ustedes non se fían dos seus diputados e senadores en Madrid para mandar as mensaxes que queren mandar, pois convocar plenos extraordinarios porque mandan de Génova, evidentemente non vai a contar con nós, xa pasou outras veces e vai a seguir pasando, pero parece que ten ganas de tal, pues sinto moito, que decir, discutan en Madrid, non vamos a discutir eso aquí, discutan, que utilicen ustedes a esta administración de maneira absolutamente perversa e torticeira, será problema voso, teña capacidade de facelo, bueno, por desgracia, fano que non debían facer, pero, bueno, será problema seu. Non sei que veu recordar eso para abrir o pleno. Ben, foi unha percepción visual, falei 25 segundos e iso se considera unha declaración de guerra. Vamos a proceder á votación da aprobación da conta xeral correspondente ao exercicio 24. Votos a favor, abstencións, en contra, pois non habendo queda aprobada por unha maioría de 13 votos a favor. Pasamos ao seguinte punto do orde do día, que é a aprobación do expediente do concurso público para o alleamento ou constitución dun dereito de superficie mediante procedimento aberto de varias parcelas, 10, resultantes do proxecto de parcelación do Plan de Sectorización do Solo Urbanizable e Industrial Outé da Curro no Concello de Barro. Non sei se hai algún... Sí, ten a palabra don Jorge Cubera. Ben, neste punto, informamos que o técnico colaborador do Polígono Industrial Outé da Curro, a través de escrito de data 15 de maio de 2025, informa que próximo a rematar o prazo para adquisición por alleamento directo das parcelas dispoñibles no Polígono Industrial, é necesario iniciar a tramitación nun novo expediente para a venda das 10 parcelas dispoñibles na actualidade, coa idea de fomentar o desenvolvemento económico e social da nosa provincia ao destinar estes terreos á implantación de iniciativas empresariais que favorezan a creación de emprego e a realización de investimentos. Para a adxudicación destas parcelas proponse a convocatoria dun concurso público mediante procedimento aberto. No prego de cláusulas económico-administrativas, regúlase a adxudicación dos dereitos de propiedade ou de superficie, segundo corresponda a elección dos licitadores, sobre as parcelas titularidade da Diputación, podendo ser obxecto de ditas parcelas dos seguintes negocios xurídicos: a transmisión e adquisición do dereito de propiedade e a constitución dun dereito de superficie por un prazo mínimo de 5 anos e máximo de 25. As parcelas obxecto da posible adxudicación dos dereitos de propiedade ou de superficie suman un total de 31.000
metros cuadrados, sendo o prezo repercutido sobre as parcelas de calquera das zonas de actividade o de 99 euros metro cuadrado, IBE excluído, e de 119,79 metros cuadrados IVA engadido, segundo informe de valoración do enxeñeiro colaborador do polígono do informe de data 14 de maio. A vista do exposto, traemos este expediente para a súa aprobación polo Pleno. Rematei, presidente. Bueno, moitas grazas. Ten a palabra don César Mosquera, do Bloque Nacionalista Galego. Sí, grazas, señor presidente. Ben, nos vamos a votar a favor, como, bueno, en fin, que é unha continuidade de algo que leva moitos anos, e creo que isto debía servir, este polígono debía servir de exemplo para non repetir certos erros. Explícome, quer dizer, aquí o Concello de Barro, naquele momento de alcalde, o señor Landín, pois quería facer un polígono aí e Xestur dixe que non, despois de intentalo. Xestur, no momento, gobernaba o PP daquela, na Xunta. Dixo que non, entonces veu a Diputación e incluso se abreu a posibilidade de que a Diputación se metera a facer non sei cantos polígonos, falábase de outro en Covelo, outro non sei onde, claro. Incluso un organismo autónomo e demais. Por sorte, despois de moitos anos e de moitos recursos comprometidos na Diputación deste polígono, que non é a súa función, a Diputación, pois prácticamente, ao final, rematamos con eso. O sea, a ver se venden as 10 últimas ou se queda algunha tamén igual fai falta para trasladar, agora trasladamos o parque de maquinaria da Diputación, bueno, pois pode facer falta, pero creo que sirveu, desde aquela non se volveu a meter a Diputación en aventuras deste tipo, que poden ter un fin correcto, pero que ao final pois detraen recursos que son necesarios para outros fins, e que hai organismos, hai administracións competentes que terían que ser as que levaran. Dito isto, votamos a favor e alegrámonos de que, pois de unha vez, pois o polígono, non sei cantas anos van, pero van ir 18 anos ou 20, non? Que xa chega, non? En que a Diputación tuve comprometidos bastantes millóns e que porque naceu mal, sin agua, sin saneamento, bueno, hubo que ir gastando, pero, bueno, ao final de outros, si os damos liquidado e nos damos a Diputación dedicada a outros mesteres, pois, benvido sexa. Bueno, moitas grazas. Procedemos á votación deste punto número 3, que é a aprobación do expediente do concurso público para o allamento ou constitución dun dereito de superficie mediante procedimento aberto de varias parcelas 10 resultantes do proxecto de parcelación do plan de sectorización do solo urbanizable industrial Outé da Curro, Concello de Barro. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Cuarto punto de orde do día, a adxudicación do procedimento aberto convocado para a contratación do servizo de limpeza dos centros e sedes da Deputación. Ten un pequeno apunte do voceiro Jorge Cubera. Moi ben, este contrato divídese en 5 lotes. Lote 1, Servizos Centrais. Lote 2, Servizo de Turismo Rías Baixas. Lote 3, Museo de Pontevedra. Lote 4, Oral, os Servizos Centrais e as oficinas periféricas na provincia. E o lote 5, no Centro Príncipe Felipe. Polo tanto, traemos ao Pleno a adxudicación do contrato para a prestación do servicio de limpeza dos diferentes centros e servicios da Diputación de Pontevedra ás empresas e conforme as condicións que se detallan. Lote 1, a limpeza ás CIES, por 1.531.000 euros. Lote 2, Senior Servicios Integrales, 281.282 euros. Lote 3, limpeza ás CIES, 393.271 euros. Lote 4, limpeza ás CIES, 324.776 euros. E lote 5, limpieza ás CIES, por 1.540.000 euros. Nada máis. Ben, procedemos entón á votación deste cuarto punto da orde do día, que é a adxudicación do procedimento aberto convocado para a contratación do servizo de limpeza dos centros e sedes da Deputación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Quinto punto da orde do día,
unha resolución de reclamacións presentadas contra o acordo de aprobación inicial do expediente de modificación do cadro de persoal do Consorcio Provincial de Pontevedra para a prestación do Servizo contra Incendios e Salvamento anexo ao Orzamento 25 e a aprobación definitiva do mesmo. Sometemos a votación, se non hai ninguna intervención. Votos a favor. Abstencións. Queda aprobada por 13 votos a favor. Sexto punto de orde do día, aprobación definitiva do proxecto construtivo de mellora da mobilidade peonil na EP 2202 Baiona-Loureza, dende o PK 17-350 ao PK 17-520 no Concello de Oia e do expediente de expropiación. Ten a palabra don Jorge Cubera. Neste punto, proponse ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Aprobar definitivamente o proxecto construtivo de mellora da mobilidade peonil na EP Baiona-Loureza, dende o punto kilométrico 17-350 ata o punto kilométrico 14-520, no Concello de Oia, cun orzamento de 165.465 euros e 1.316.000 en concepto de obra e expropiacións. Desestimar as alegacións presentadas, xa que a alegación é unha única alegación, xa que a alegación versa sobre as posibles reposicións de bens e servicios afectados, as cales a Deputación repoñerá no caso de que resulten afectados pola execución das mesmas, definidos os mesmos na fase de levantamento das actas previas á ocupación, e aprobar definitivamente o expediente de expropiación, declaración de utilidade pública e urxente ocupación dos bens e dereitos conforme a relación que se detalla no anexo 1, entendéndose as dilixencias co Ministerio Fiscal en representación das persoas titulares das parcelas que non recolleron as notificacións individuais e non compareceron no procedimento. Mais nada. Grazas. Procedemos á votación deste sexto punto do orde do día que aproba 17.350 ao PK 17.520 Concello de Oia e do expediente de expropiación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Sétimo punto de orde do día, aprobación inicial do proxecto ensanche e mellora da seguridade viaria na EP 0503 Manes Rebón do PK 2300 ao PK 3624, Concello de Moraña. Exposición pública do proxecto e do expediente de expropiación. Declaración de utilidade pública da obra e declaración da urxente ocupación e motivación da urxencia. Ten a palabra don Jorge Cubera. Moi ben. Sin entrar nos pormenores e nos antecedentes da casuística deste proxecto, vamos ir ao grano e explicar que foi redactado o proxecto construtivo de obras de ensanche e mellora da seguridade viaria na estrada provincial Mané Rebón, no Concello de Moraña. O proxecto desenvólvese na súa integridade no Concello de Moraña, actuando de raíz no treito comprendido entre o punto kilométrico 2 máis 300 e o punto kilométrico 3 máis 624, co fin de mellorar a seguranza viaria dunha estrada que na actualidade conta cun ancho medio de 4,50 metros, curvas pechadas e perigosas e carece de beiravías ou sobreanchos destinados a mellorar a seguranza viaria tanto para os vehículos como para os peóns que queiran utilizar as beiravías da estrada para ir camiñando dende as súas residencias ata as fincas ou as vivendas próximas. O orzamento das obras proxectadas ascende a 1.356.969 euros. Os prezos xustos polas expropiacións necesarias estímanse en 16.404 euros. O Concello de Moraña aprobou mediante acordo do Pleno de data 19 de novembro de 2024 un convenio de colaboración coa Diputación para a execución das obras, o cal foi aprobado pola Xunta de Goberno da Diputación en sesión de 20 de decembro de 2024, un mes despois. De conformidade co convenio formalizado, o importe total dos prezos xustos polos bens e dereitos afectados serán financiados íntegramente polo Concello de Moraña e polo que se propón ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Aprobar inicialmente o proxecto constructivo de ensanche e mellora da seguridade viaria na EP Mané Rebón, no Concello de Moraña, cun orzamento de 1.356.000 euros e 16.400 euros en concepto de expropiacións. Expoñer ao público o proxecto construtivo por medio de anuncio no Boletín Oficial da Provincia e na sede electrónica da Diputación. Aprobar a relación de bens e dereitos afectados pola expropiación e a tramitación do procedimento de expropiación.
e expoñer ao público a relación de bens e dereitos afectados pola expropiación por medio de anuncio no Boletín Oficial da Provincia, na sede electrónica da Diputación e nun dos diarios de maior circulación na provincia. Remata aí, presidente. Moi ben, moitas grazas. Procedemos entón á votación deste sétimo punto do orde do día, que é a aprobación inicial do proxecto Ensanche a mellora da seguridade viaria na EP 0503 Manes Rebón, do PK 2300 ao PK 3624, Concello de Moraña. Exposición pública do proxecto e do expediente de expropiación, declaración de utilidade pública da obra, declaración da urxente ocupación e motivación da urxencia. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Punto número 8 da orde do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular relativa ao mantemento da estrutura dos xulgados de instrucción de Vigo. Ten a palabra dona Luisa Sánchez. Buenos días, presidente. El anuncio de la creación de un juzgado de violencia sobre la mujer en Vigo habría supuesto una fantástica noticia si no fuese porque el Ministerio de Justicia prevé implantar esta medida sin aumentar los recursos necesarios para ello. El señor Bolaños decidió que era mejor crear esta nueva unidad sacrificando un juzgado de instrucción, el juzgado de instrucción número 8 de Vigo, ignorando las consecuencias de esta decisión y cometiendo una gran torpeza. Esa supresión obligará al resto de salas de instrucción a asumir una carga aproximada de 400 asuntos de media. El clamor ante este despropósito es unánime. Se ha pronunciado el Tribunal Superior de Justicia de Galicia, el Colegio de Abogados, el Colegio de Procuradores, la Junta de Personal. Nadie, absolutamente nadie, lo entiende. Desde el Pleno de la Diputación de Pontevedra queremos pronunciarnos en contra de este recorte incomprensible. Tenemos que dejar patente nuestro descontento y exigir una rectificación inmediata ante este nuevo agravio del Gobierno de Pedro Sánchez hacia Vigo y hacia su demarcación judicial. Es un auténtico sinsentido que se elimine un juzgado de instrucción cuando las salas de la demarcación judicial de Vigo se encuentran al límite de la entrada de asuntos, cuando es una evidencia que la actividad se va a resentir. En lugar de poner los medios para dar celeridad a la tramitación de casos, se debilita la estructura judicial existente para generar aún más retrasos. Se dice mucho eso de que la justicia es lenta. Pues bien, va a ser mucho más en la demarcación judicial de Vigo si el Gobierno de España no rectifica. La ciudadanía está cansada de ver cómo los procesos judiciales se eternizan en el tiempo y la gente ya no sabe si quejarse o resignarse, pero en estos momentos resignarse, desde luego, no es una alternativa. Por eso, desde este Pleno provincial tenemos que dejar claro nuestro rechazo al recorte anunciado por el Ministerio de Justicia sin ambajes, sin medias tintas y sin cortinas de humo. No vale entrar en debates partidistas, hay que adoptar posturas de consenso en defensa del territorio. Un posicionamiento que esperamos que emane de esta Diputación de Pontevedra. Cuantos más seamos presionando, mejor y más fácil será conseguir el objetivo. Un objetivo al que, por desgracia, no se ha querido sumar el Gobierno local de Vigo, que ha dado la espalda a la ciudad para servir de escudo a Pedro Sánchez. El PSOE del señor Caballero vetó hace unas semanas una declaración institucional presentada por el Partido Popular de Vigo para que toda la corporación municipal se posicionase de forma inequívoca a favor del mantenimiento del juzgado de instrucción número 8. Un rechazo inexplicable que la ciudad no ha comprendido. Es turno de que hable ahora el PSOE provincial. Sé que es difícil pedirles un compromiso al Partido Socialista, que en la provincia de Pontevedra atraviesa una etapa de confusión, por decirlo de una manera delicada, pero es un buen momento para saber si hay vida en ese PSOE provincial o si, por el contrario, es el señor Caballero quien ordena en el PSOE de Vigo Vigués y, además, en el PSOE del resto de agrupaciones locales. Un Abel Caballero, por cierto, cuya reacción hubiese sido muy diferente si en Madrid gobernase el Partido Popular. En ese caso, habría salido iracundo ante los medios, empleando el mismo lenguaje agresivo y bélico que utiliza contra la Xunta de Galicia, y habría convocado cuantos plenos extraordinarios hubiese considerado necesarios. Miren,
Quien quiera defender de verdad a la demarcación judicial de Vigo y a la provincia lo tiene fácil, solo debe apoyar la moción que presentamos desde el Partido Popular en este pleno. La cuestión es sencilla: crear un segundo juzgado de violencia sobre la mujer, eliminando el juzgado de instrucción número 8 de Vigo, o crear una nueva unidad judicial manteniendo las existentes. No hay más lecturas, no hay interpretaciones partidistas. Cada uno puede escoger, pero solo hay una elección correcta si el objetivo es la defensa de Vigo, de su demarcación judicial y de la provincia. Moitas grazas. Ten a palabra María Manuela Rodríguez Pumar, do Bloque Nacionalista Galego. Grazas, presidente. Bo día. A ver, o BNG defende o mantemento en Vigo dos 8 xulgados de instrucción actuais e a creación a maiores do novo xulgado de violencia sobre a muller demandado dende hai anos e, desgrazadamente para nós, as mulleres, completamente necesario. Mais, estando de acordo co contido da proposta de acordos da moción do PP, desde o BNG consideramos necesario incluir un novo acordo nesa moción no sentido de solicitar do Goberno da Xunta de Galiza a implantación inmediata das gardas judiciais 24 horas nos xulgados de Vigo. Porque non se pode manifestar, como din na moción, por un lado, que é inaceptable que o Goberno do Estado actúe en detrimento da capacidade ordinaria da xustiza penal na cidade, deseliminar un dos xulgados de instrucción, e, por outro, levar anos impedindo, o Goberno da Xunta, o financiamento das gardas 24 horas que contribuirían decididamente á mellora desa capacidade ordinaria da xustiza. Para o BNG, dada a carga de traballo dos xulgados de Vigo e co obxectivo de prestar unha mellor atención á cidadanía, é fundamental ter flexibilidade na atención ante situacións imprevistas, porque os asuntos legais non sempre ocorren en horarios convencionais e a capacidade de ter gardas 24 horas permite unha maior adaptación a situacións que requiren unha atención xudicial urxente. E xa que hoxe falamos de xulgados de violencia sobre a muller, compre salientar que as gardas 24 horas supoñen unha mellora tamén especialmente clara na atención de casos de violencia de xénero, posto que a disponibilidade de xuíces durante as 24 horas vai ser crítica fundamental para as vítimas e que a miúdo necesitan atención inmediata e medidas de protección urxentes. Por outro lado, a creación das gardas é unha medida apoiada de maneira unánime por todo o sector. O Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, por poñer os últimos anos, solicitou xa ao Consello Xeral do Poder Xudicial no 2019, reiterouno no 2021 e no 2022, dando así o seu apoio á proposta dos xuíces e xuízas de instrucción da Coruña e Vigo que o demandaban. E a medida tamén conta co apoio do persoal funcionario e forense, así como da Avogacía e Procuradoría. Porque, en resposta a unha pregunta do BNG, o Goberno do Estado respondeu en marzo aínda de 2024 que xa en 2019 o Ministerio de Xustiza, que hai quen ten que sufragar o gasto de xuíces, suizas, fiscais e letrados, o consideraba viable. Este sistema de garda, que xa está en marcha en partidos judiciais máis pequenos que o de Vigo, aquí aínda non foi implantado pola negativa do señor Rueda a asumir o financiamento da parte que lle corresponde. Onte mesmo o conselleiro de Xustiza, Diego Calvo, reafirmouse na negativa do Goberno galego para poñer estas gardas en marcha. É por iso que desde o BNG instamos a Xunta a tomar cartas neste asunto e dotar dos medios necesarios a Vigo para poñer o servicio das gardas judiciais 24 horas en marcha desde xa. E facemos esta proposta a unha moción do PP centrada únicamente no mantemento dos xulgados de instrucción en Vigo e na importancia da creación dun novo xulgado específico de violencia sobre a muller. E no caso deste último, da creación destes xulgados de violencia sobre a muller, hai que lembrar que a Xunta de Galiza, que está gobernada polo PP, esta moción, a moción do Partido Popular, tamén ten responsabilidades que cumprir, porque segundo a Lei de Medidas en Materia de Eficiencia do Servicio Público de Xustiza, obriga que o Executivo galego, por ter competencias en materia de xustiza, emita un informe favorable para crear seccións de violencia sobre a muller que estendan a súa xurisdicción a 2 ou máis partidos dentro dunha mesma provincia. Diante da incerteza que había, ou que hai, sobre a nova sala, cabenos a dúbida de se a Xunta fixo o seu traballo ou se non o fixo ben, porque o informe do Goberno galego é perceptivo e determinante para a implantación dese xulgado,
pero descoñecemos se a Xunta presentou o informe e se o fixo en que sentido. En calquera caso, no BNG temos claro que a creación do novo xulgado especializado en violencia de xénero non pode facerse a costa de suprimir un dos 8 xulgados de instruccións existentes, porque agravaría aínda máis o atasco xudicial da cidade e provocaría que se superase nun 15% o volume máximo de asuntos por órgano que marca o Ministerio competente. E Vigo vive unha situación de colapso na administración xudicial. E non serve que o ministro Bolaños lle comunique ao alcalde de Vigo, non sabemos en calidade de que o goberno da marcha atrás se van manter na cidade os 8 xulgados de instrucción. A única palabra que vale é a súa publicación do compromiso no BOE. Por esta razón e porque creemos que ambos, tanto os de instrucción como o de violencia sobre a muller, máis tamén os servicios de garda 24 horas, son fundamentais para Vigo, trasladamos esta proposta de emenda para emendar, completar a moción do Partido Popular, agardando que a incorpore, co fin de buscar un acordo conxunto que verdadeiramente mellore o funcionamento da xustiza na cidade de Olívica e, por extensión, na provincia, e que di que se inste a Xunta a inmediata implantación do sistema de gardas 24 horas. Nada máis, gracias. Bueno, moitas grazas. Ten a palabra a voceira do Grupo Socialista, Ana Laura Iglesias González. Moitas grazas, presidente. Moi bo día a todas e a todos. Mire, señora Sánchez, como a todo, chega vostede moi tarde, tarde de todo. Porque isto que eu vou a contar eu aquí, vostede xa o sabe, ou debería sabelo, se que lea a prensa todos os días que debería. Porque, mire, nesta exposición de motivos, esqueceuselle decir un pequeno detalle, que, claro, bota por terra toda a súa moción, e é que o alcalde de Vigo xa falou co ministro de Xustiza, co señor Bolaños, e este tema xa está arranxado. E que veñen vostedes tarde con todo. O alcalde de Vigo xa anunciou públicamente que sí vai haber 8 xulgados de instrucción en Vigo. Xa o dixo, e o Ministerio de Xustiza e o ministro non nos desmentiu. E que xa os vai haber, e que vostede xa o sabe. E máis, sen ir máis lonxe, este mesmo martes, día 24, tal e como fixo público o alcalde de Vigo, Abel Caballero, volveu poñerse en contacto co ministro de Xustiza, co señor Félix Bolaños, o cal lle ratificou que entre os meses de setembro e outubro publicarase un decreto que establecerá que Vigo continuará contando con 8 xulgados de instruccións e 2 de violencia de xénero. Esténse tranquilos, señoras e señores do Partido Popular, que vexo que isto non lles gusta. Eu entendo que non lles guste que o alcalde de Vigo arranxe os problemas que surden na cidade de Vigo, pero isto é así. E isto sí que é facer política útil e non vir agora, cando xa saben que está todo arranxado, a intentar enganar a xente e facerlles pensar, facerlles creer que vostedes fan algo. Esa é a gran diferencia entre vostedes e nós. Sabe cal é a gran reclamación que levan anos facendo os xulgados de Vigo e da que non atopei ningunha mención na súa moción? Pois a implantación de gardas de 24 horas os 365 días do ano. Niso leva reclamando a xudicatura máis de 10 anos. Unha reclamación histórica que a Xunta de Galicia leva 10 anos negándolle as xuizas e os xuíces da cidade de Vigo. Demanda que incluso conta con informes favorables do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, tamén do Consello Xeral do Poder Judicial e incluso do Ministerio de Xustiza. Pero claro, o Partido Popular, como sempre, en contra de Vigo, négalles a implantación desta demanda en contra do criterio do propio Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, da Fiscalía e dos letrados da Administración de Xustiza, baixo o falso argumento de que non hai necesidade de establecer este sistema, estou citando textualmente o que di a Xunta de Galicia, dado que o volume de asuntos non é sustancialmente alto. Este é o criterio da Xunta de Galicia. E claro, digo falso argumento porque vostede mesma acaba de desmentir esta afirmación da Xunta de Galicia aquí mesmo, porque no seu argumentario vostede mesma di que cos datos obxectivos do Consello Xeral do Poder Judicial os xulgados de instrucción de Vigo atenden actualmente o 98,2% do obxectivo máximo establecido polo Ministerio de Xustiza e que a xustiza penal da nosa cidade xa sofre atrasos e saturacións. Entón, aclárense. Ou non fan falta porque non teñen traballo ou si que fan falta porque están saturados. De verdad, non sei se con isto vostede o que está dicindo é que o señor Rueda minte cando afirma que non fai falta implantar as gardas de 24 horas nos xulgados de Vigo porque o volumen de traballo non é alto. Pero saben cal é a realidade?
A realidade desta negativa de por que a Xunta de Galicia non quere implantar estas gardas de 24 horas é porque quere aforrarse 1.300.000 euros que sería o custe da implantación desta atención 24 horas. Prefiren aforrar os cartos antes que atender as demandas dos suíces e das suizas, así como da cidadanía. Así que deixen de enredar e de perder o tempo en asuntos que xa están resoltos. Por certo, gracias ás xestións, por moito que lles pese, do alcalde de Vigo, Abel Caballero. Por moitos que lles pese, fan o favor de verdade de poñerse a traballar e de facer algo útil por esta provincia, porque este tema que vostedes están aquí xa está arransado. Xa yo digo, repítolles, Vigo vai contar con 8 xuzgados de instrucción e 2 de violencia de xénero. E o decreto vaise publicar nos vindeiros meses, como así ven de recoller o propio ministro de Xustiza, e que xa o aclarou que vai contar con 8 de instrucción e 2 de violencia de xénero. Non hai máis voltas que darlle. Feliciten vostedes o Ministerio de Xustiza por ter tomado a decisión de crear un segundo xuzgado de violencia de xénero na nosa cidade, nunha clara aposta do Goberno de España por mellorar a atención xudicial das mulleres vítimas de violencia de xénero. Eso é o que vostedes deberían estar facendo así. E póñanse vostedes do lado da xustiza e reclamen e axuden a reclamar os suíces e as suizas. Tranquilícense que estou falando eu. Reclamen a Xunta de Galicia ao señor Rueda que dunha vez atenda as demandas históricas da xudicatura de viguesa e implanten as gardas de 24 horas. Moitas grazas. Grazas. Ten a palabra de novo Luisa Sánchez. Pues, en primer lugar, he de decir que me parece muy triste que intenten justificar una afrenta evidente como la que ha perpetrado el Gobierno de España hacia la demarcación judicial de Vigo, señalando a otra administración, como la Xunta de Galicia. Es el clásico comodín del PSOE al que nos tiene acostumbrados el señor Caballero. Compruebo que en lugar de posicionarse de manera inequívoca contra este agravio, centrándose en pedir una rectificación al Ministerio de Justicia, la izquierda pretende diluirlo con otro tema, apuntando hacia la administración equivocada. No se confundan, esto no va de disparar a unos y a otros. Esto de lo que va es de exigir una rectificación a la única administración que es responsable y que es el Gobierno de España. Sacar ahora lo de las guardias de 24 horas para mezclarlas con la eliminación de un juzgado de instrucción, pues es sacarse de la manga una cortina de humo desesperada hasta para ustedes. Porque miren, de la palabra del alcalde socialista de Vigo podemos fiarnos lo justo. No sería la primera vez que habla por boca de terceros y que después le rectifican y le corrigen. No sería la primera vez que anuncia promesas del Gobierno que después no se cumplen. Así que entenderán que pongamos en duda las declaraciones realizadas, porque si algo hemos aprendido en Vigo es que el valor de la palabra del señor Caballero es absolutamente nulo. Y si el Ministerio de Justicia compromete de forma oficial y por escrito la creación de un nuevo juzgado de violencia sobre la mujer y la continuidad del juzgado de instrucción número 8, entonces sí lo creeremos. Pero porque nos lo diga usted, porque nos lo diga el señor Caballero o porque nos lo diga el Faro de Vigo, desde luego no se acepta. Un poquito más de seriedad, porque que sepamos, no se crean plazas judiciales publicando ni artículos ni haciendo comentarios. La única publicación válida es la del BOE. Además, la propuesta que se desliza hoy, por ejemplo, en el Faro de Vigo, es una absoluta chapuza, la que se desliza oficiosamente. Se habla de transformar el juzgado de instrucción número 8 en una sala de violencia contra la mujer y, por otro lado, crear una nueva plaza de instrucción. Pues yo no quiero imaginarme la pobre cara del magistrado del juzgado número 8, que ya hace unas semanas dijo que estaba desolado y que se encontraba absolutamente abandonado. Y bueno, lo que tengo que decir es que esperaba algo más del bloque, porque ustedes se han rebajado hasta el punto de ejercer de muleta del PSOE en este pleno provincial y de presentar una declaración institucional
en el Pleno Municipal de Vigo, haciendo seguidismo al PSOE. Se han puesto al servicio del señor Caballero, también demandando estas guardias. Quizá no conocen el asunto en profundidad e ignoran que si la demarcación judicial de Vigo se queda solo con 7 juzgados de instrucción, entonces no se pueden solicitar las guardias de 24 horas. Es que nos quedamos sin guardias de 24 horas. ¿No saben eso? Porque para tener guardias de 24 horas se exige contar con al menos 10 juzgados de instrucción o con un volumen de asuntos al que Vigo de momento no llega. Y para tener guardias semanales hay que contar con al menos 8 salas. Céntrense en exigir que mantengamos los 8 juzgados de instrucción actuales y dejen de servir a los intereses de Pedro Sánchez, que ya están haciendo el ridículo en Madrid y también lo van a volver a hacer aquí. Ben, ten a palabra dona María Manuela Rodríguez Pumar. Ben, a ver, eu cando vostedes decían uns a outros, PP, PSOE, PSOE, PP, que se utiliza as iniciativas que se traen aquí para meter o dedo no ollo uns a outros, pues, quero decir que se dicen simultaneamente e é certo, é dicir, PP, PSOE, PSOE, PP, pois aproveitan o pleno tamén da Deputación para traer aquí pois aquelas cousas nas que poden pois eso, facerse un pouco de sangre e estar no seu eterno pim-pam-pum, nesa lea partidista que teñen PP, PSOE, a que nos teñan acostumbrados tamén aquí. E, claro, o BNG non é seguidista, nin refende ninguén, pero que non pode vostede decir, por exemplo, señor Sánchez, que dice que quen queira reforzar o sistema judicial en Vigo só ten que apoiar esta proposta. Non. Quen queira apoiar reforzar o sistema judicial de Vigo ten que tamén cumplir con aquelas melloras que lle están demandando aquelas persoas que son as que traballan en ese espazo. E hai moitos anos que están demandando a implantación das gardas 24 horas e que se saiba, como decía antes, teñen ademais o beneplácito do Ministerio de Xustiza, co cal simplemente que o Goberno da Xunta decida implantalas, claro, consecuentemente orzamentalas para que se poidan poñer en marcha. Entón, eso, que se realmente se quere reforzar o sistema judicial en Vigo e implantando tamén estas gardas 24 horas, o que non podemos pasar, se traen vostedes unha proposta que está cosa, que lle falta algo, como neste caso, pois complementar coa solicitude desa implantación, obviamente, pois facemos unha emenda nese sentido, con toda a legitimidade. E vostedes, con toda a legitimidade, poden rexeitala, pero non poden dicir que isto é a proposta do BNG, seguidismo de non se sabe quen. Non é a primeira vez, de feito, pois xa no Congreso, no ano 2019, quero recordar, no 21, me parece, o propio portavoz do BNG no Congreso, Néstor Rego, interviu neste sentido para pedir esas gardas 24 horas, porque nos parecen fundamentales, nos siguen parecendo fundamentales hoxe, e a única pexa que hai para poñelas en marcha é que o Goberno da Xunta decide non investir nese sentido. E iso é tamén non querer que o sistema judicial en Vigo funcione mellor. Por tanto, vostede pois nos está acusando de algo que realmente, dende logo, non temos cartas nese asunto e que é vostede mesma ou vostedes mesmos, o Partido Popular, quen o están impedindo. Nada máis, se non queren apoiar esta proposta de emenda, pois o BNG non poderá votar a favor da súa proposta. Nada máis, grazas. Bueno, moitas grazas. Ten a palabra dona Ana Laura Iglesias. Bueno, señora Sánchez, eu vexo que vostede sigue sin querer entender o que lle digo, nin a realidade realmente dos feitos. Mire, volvo a repetir porque vexo que non lle quedou claro. O alcalde de Vigo xa lle reclamou ao Ministerio de Xustiza que Vigo conte con 8 xulgados de instrucción e 2 de violencia de xénero. E o Ministerio, dígame vostede en que momento saliu o Ministerio ou o Ministro a rectificar as afirmacións do alcalde de Vigo. Dígame, porque di vostede, cantas veces o alcalde de Vigo di e despois ven onde está a rectificación? Levan meses dicindo públicamente que hai un compromiso do Ministerio de Xustiza de que vai a seguir mantendo Vigo
8 xulgados de instrucción e, aparte, vaise contar cun a máis de violencia de xénero. E, polo tanto, o propio ministro ratifica as afirmacións do alcalde de Vigo e, polo tanto, está garantido que vai haber 8 xulgados de instrucción en Vigo. O que para nada está resolto, señora Sánchez, e algo do que vostede non quere falar, non quere vir aquí a falar, porque solamente fala daquello que lle interesa, é a demanda histórica dos suíces e das suizas de Vigo da implantación das gardas de 24 horas. Por que non acepta a emenda tanto do Partido Socialista como do BNG, que tamén presentaron unha, poñendo no foco no que realmente está reclamando o Poder Xudicial en Vigo dende fai 10 anos? Por que non acepta estas emendas? Ou por que non sae mañán mesmo o señor Rueda dicindo que vai aprobar as gardas 24 horas? Por que o Partido Popular non quere implantar estas gardas de 24 horas na cidade de Vigo? Niso é no que nos gustaría que vostedes nos responderan, que están incumprindo as súas obrigas co sistema xudicial de Vigo. Porque agora aquí vostede decir é que para implantar as gardas fan falta 8 xulgados de instrucción. Garantidos os 8 xulgados de instrucción e dende fai 10 anos vostedes negando as gardas 24 horas. A que ven vostede agora aquí a decir que claro, que fan falta? No, con 8 xa se poden implantar. Vostede mesma o dixo na súa intervención. Así que non veñan agora aquí a decir que aparte que esa demanda que fan os suíces e as suizas, entón está dicindo vostede que non teñen ni idea e que non se poden implantar. É o que lle está dicindo aos letrados da Xudicatura de Vigo, o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. E está dicindo vostede aquí que non teñen idea e que a Xunta de Galicia non as pode implantar. De verdad que me está dicindo vostede que non se pode facer? Madre mía, pois nada, xa lle vou a trasladar eu tamén á Xudicatura de Vigo que vostede mesma lle di que non se poden implantar esas gardas de 24 horas. Mire, señora Sánchez, a única que ven aquí a facer o ridículo é vostede. E cando se publique este decreto nos meses de setembro e outubro, como así ten garantido o propio ministro, que no propio decreto xa está incluído que Vigo conte con 8 xulgados de instrucción, cando nos meses de setembro e outubro se publique ese decreto, vai vir aquí vostede a desculparse, vai vir aquí vostede chea de vergonza a decir que se equivocou, que este grupo tiña razón, que o alcalde de Vigo tiña razón e que isto xa non vai a ser un problema, porque o día 1 de xaneiro do ano 2026 Vigo vai seguir contando con 8 xulgados de instrucción e 2 de violencia de xénero. Vai vir vostede aquí a desculparse co ministro e co alcalde Abel Caballero, porque o ridículo que está facendo vostede aquí hoxe é de verdad lamentable. Vaya rematando, por favor, bueno, remate xa que... Gracias, presidente. Pecha o turno de intervencións a vicepresidenta Luisa Sánchez. Hacen oídos sordos a lo que decimos desde esta tribuna, así que voy a ver si por lo menos le hacen caso a los magistrados. Leo textualmente lo que han dicho los jueces en las últimas fechas. Con esta decisión se minusvalora a Vigo, principal ciudad de Galicia, haciéndola de peor condición que otras de igual población. Repito, se minusvalora a Vigo. Es una decisión unilateral tomada sin escuchar a los operadores jurídicos. Los jueces han mostrado su desolación. Y podría seguir hablando de cuestiones de carga de trabajo, de remuneraciones económicas, pero vamos a dejarlo aquí. Lo importante, y lo repito, es que Vigo mantenga los 8 juzgados de instrucción actuales, que no se elimine el juzgado número 8. Fíjense que hasta harían falta más. Pero de momento vamos a dejar nuestras demandas en 8 juzgados de instrucción y 2 de violencia de género sobre la mujer. Si el Ministerio de Justicia consuma su plan de dejarnos con 7 salas de instrucción, el acuerdo que plantea aquí la izquierda no tendría ninguna validez, porque esos 7 juzgados no solo no podrían tener las guardias de 24 horas, es que hasta podrían quedarse sin las guardias semanales. ¿No se dan cuenta de que lo que están planteando realmente es una incoherencia? Tengan además en cuenta que es mucho más operativo destinar los recursos a crear nuevas unidades judiciales. Es mucho más operativo que aumentar las guardias. Y la Xunta
esa a la que tanto atacan, siempre dijo que dotaría de personal todos los juzgados que se creasen desde el primer momento en que estuviesen operativos. Y así lo ha hecho, lo ha cumplido cuando el Gobierno central ha creado nuevas plazas, cosa que no sucede en todas las comunidades autónomas. En todo caso, ya se lo he dicho, no vamos a aceptar ni su enmienda de sustitución ni la enmienda de adición del bloque. No vamos a tolerar que levanten cortinas de humo para meter a otra administración de por medio y adulterar este debate. No jueguen a ganar la batalla del relato y les pedimos que presionen al Gobierno de España, no sean cómplices de este recorte, porque vuelvo a insistir, el valor de la palabra del señor Caballero y del señor Bolaño, posible, potencial, imputado, no tienen ningún valor. Empezamos a votación deste punto número 8, que é unha moción do Grupo Provincial do Partido Popular relativa ao mantemento da estrutura dos xulgados de instrucción de Vigo. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada por unha maioría de 13 votos. Punto número 9, moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Deputación que poña en marcha campañas de adopción e prevención de abandono de animais, así como acometer obras de mellora e ampliación do Centro Can. Ten a palabra dona Nuria Rodríguez do Grupo Socialista. Grazas, presidente. Bos días a todas e a todos. O abandono de animais de compañía segue sendo un problema grave nos municipios, como consecuencias negativas tanto para a seguridade viaria como para as administracións locais, que deben facer fronte ás xestións destes animais en fogar. A falta de campañas de concienciación e promoción de adopción nos últimos anos freou os avances logrados anteriormente, reducindo o impacto das medidas destinadas a acurtar o tempo de permanencia dos animais nos centros de acollida e mellorar as súas posibilidades de atopar un fogar. Durante o mandato socialista na Deputación de Pontevedra, realizáronse investimentos moi significativos para a modernización do Can, cunha inversión próxima aos 300.000 euros destinada só a mellorar infraestructuras esenciais. Atender os 52 concellos adheridos se volveu por un acordo de todos os grupos aquí presentes imprescindível para esta institución. Tamén se impulsaron futuras estrategias innovadoras para as xestións de colonias felinas na vía pública, garantindo o seu benestar e evitando a superpoboación que sufrimos moitos concellos. Un dos fitos máis importantes desta xestión foi a campaña Abraza un Can, que logrou aumentar significativamente as adopcións grazas á visualización dos animais a través de redes sociais tan importante hoxe en día e a implicación tamén de representantes políticos na súa difusión. Estas accións non só fomentaron a adopción, senón que tamén contribuíron a sensibilizar a poboación sobre a importancia da tenza responsable. O Goberno de Carmela Silva levou a cabo unha serie de melloras estruturais, como lles viña dicindo. O Can se transformou totalmente. Para que? Para adaptalo á Lei 4/2017 de Protección e Benestar dos Animais de Compañía de Galicia, a Lei da Xunta de Galicia. Entre estas actuacións destacadas, tenemos que dicir que hai que mencionar a zona de maternidade máis ampla e con condicións hixiénicas óptimas, favorecendo a visita do público e a interacción entre animais e persoas. Tamén hai que destacar a zona de esparecemento renovada, acondicionada para que os cans poderan realizar actividade física. Tamén se remodelou a zona de cuarentena e hospitalización, con cubículos individuais confortables que permiten aos animais recollidos pasar un período de cuarentena maior, garantindo a sanidade do centro e o benestar animal, que é o que busca calquer concello. Tamén se mellorou o espazo clínico, con novas instalacións que permiten unha atención veterinaria máis eficiente e a comodidade tamén do persoal que temos ali no Can. E tamén se pasou a aprobar un plan para a xestión desas colonias felinas. Dende o cambio de goberno non se levaron a cabo novas campañas de concienciación. O único que se aplicou foi o programa CES, Captura, Esterilización e Solta para a xestión das colonias felinas, unha iniciativa que xa fora aprobada e deseñada polo goberno anterior.
A falta de novos esforzos para promover a adopción e reducir o tempo de estancia dos animais no can serou unha perda de dinamismo no proceso de acollida e adopción, afectando os animais que permanecen máis tempo nas instalacións da caneira. As reformas, como lles dicía, realizadas no centro permitiron adaptar os espacios non só á lei de 2017, senón tamén aquela lei do 2023 que xa quedou fai 2 anos aprobada. Pero é necesario seguir ampliando a súa capacidade para cubrir novas necesidades que xorden con esta normativa do 2023. É fundamental que o CAN dispoña de áreas adecuadas para o desenvolvemento de actividades formativas destinadas á concienciación cidadá, así como de espacios específicos para o laxamento de gatos comunitarios que non poidan ser retornados a súa localización orixinal. Sen esta ampliación, a atención á protección destes animais verase limitada, afectando sempre negativamente a eficiencia do centro. É imprescindible que a Diputación retome esas estrategias de difusión e concienciación utilizando prensa, redes sociais e campañas de visualización para aumentar a adopción e garantir que os animais non pasen longos períodos de tempo no centro. Ademais, a mellora das instalacións debe contemplar espazos adecuados para esa formación que nos exixe a nova Lei de Benestar Animal e para a acollida tamén, como lles dicía, dos gatos comunitarios en situación especial. Moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra don César Mosquera. Grazas, señor presidente. A verdade é que temos que felicitar o PSOE porque, por fin, despois de bastantes plenos, tratamos algo que é competencia que está xestionando a Diputación. Non falamos de cousas que dependen de outras administracións ou que nin teñen que ver tan siquiera directamente ca provincia, nin ca Diputación ou que sexa. Por outro lado, acabamos de escoitar a historia que é interesantísima, non sei se non habrá aí un pequeno nesgo, porque me parece que o CAN levou no primeiro, antes do 15 o PP, do 15 ao 19 levou unha diputada do BNG, quero dicir que igual hai un certo nesgo ademais. En todo caso, creo que o obxectivo é loável, trátase dun asunto de competencia da Diputación, do que debíamos falar aquí e non de outras cousas, pois vamos a votar a favor. Grazas. Ten a palabra por parte do Grupo Provincial do Partido Popular o deputado Marcos Guisasola. Gracias, presidente. Bos días a todos. A verdade é que non entendo ben non entendo dese descoñecemento tan profundo que ten a oposición deste goberno provincial, concretamente o Partido Socialista, a hora de presentar unha moción para instar unha serie de cuestións que teñen que ver con centro de acollida animal co can. E menos entendo cando hai moi pouco que gobernaban nesta casa. Pero, voulles ir dicindo por partes. Primeiro, dicir que creo que o máis importante, que o can é un referente a nivel estatal en materia de protección animal. E prova disto son as múltiples visitas de representantes de outras administracións interesadas no seu funcionamento, como a recente visita do pasado 4 de xuño por parte de varios concellos asturianos. Na moción piden que se poñan en marcha campañas para prevenir o abandono animal e fomentar a adopción de animais. O que non deben saber aínda é que no propio presupuesto do ano 25 que aprobamos a finales do ano pasado vai unha partida concreta e específica para campaña dotada con un presupuesto de 30.000 euros. Pero unha campaña diferente, porque non se trata de facer publicidade institucional, senón de concienciar a cidadanía, sobre todo os máis mozos, con contidos digitais, dinámicos e máis actuais que os que empregaba o anterior goberno. Pero tampouco deben saber que na nosa liña de chegar ao fondo do asunto, de prevenir o abandono e fomentar as adopcións, traballamos onde hai que traballar, que é nos centros de ensino. Miren, estuvimos en 7 centros educativos da provincia
espallando a importancia e a ser responsables de adotar animais e de non abandonalos entre os nenas e os nenos. Tamén estivemos en ferias, como a Feira da Mascota de Pontevedra ou a Feira de Medio Ambiente de Sanxenxo, concienciando a cidadanía. E a verdade é que os datos son os que son, e non son inventados. Estas accións, lonxe de que creo que o Grupo Provincial solicita, implican unha importante mellora na porcentaxe de adopción de animais do can. Mire, a moción fala de abandono, pero non menciona que estamos en máximos históricos de adopción e que o abandono estáse reducindo gracias a políticas eficaces e medidas reais. Mire, para que sepan, para que se fagan unha boa idea, nos 2 primeiros anos de goberno do PSOE e do BNG da Diputación, a porcentaxe de adopción de animais foi do 29%. No ano 24, o porcentaxe de animais adoptados foi do 57%. E a fecha de hoxe, os datos a 31 de maio son do 68%. É dicir, as campañas de concienciación claro que son necesarias e importantes, e por iso íbamos a destinar, como os dixen antes, 30.000 euros este ano. Pero o que realmente funciona é estar onde está a xente, nas rúas, nas prazas, nas escolas, escoitar, entender e atender, explicar, falar e concienciar aos rapaces e ás familias. Tamén na moción se queixan de que é preciso reforzar o compromiso cos concellos garantizando recursos suficientes para a aplicación da Lei 7/2023 de protección de dereitos do benestar de animais. Por certo, unha lei aprobada polo goberno socialista en España, establecindo novos requerimientos e competencias para os concellos, eso sí, sin traspasar ni un solo euro para estes concellos. E desde o primeiro minuto nos dedicamos, unha vez máis, dotamos, tome nota, dotamos con un 40% máis o presupuesto que viñan atendendo ustedes. Pasamos de 650.000 euros a 1.038.000 euros. Unha inversión histórica, un orzamento histórico. Ademais, estamos a prestar servicio, como dixo antes, a 52 concellos da provincia, de tal xeito que garantimos o compromiso e o cumprimento da lei dos 365 días do ano, 24 horas do días. E temos reforzado os servicios prestados estableciendo neste mandato os mecanismos necesarios para que os concellos poidan contar cun programa de xestión de colonias felinas, por certo, con coste cero para todos estes concellos. Un servicio que xa atendeu en 2 anos a máis de 1.165 gatos e prestou servicio a 26 concellos nestes 2 anos. E, señor presidente, remataré na segunda. Ben, moitas grazas. Ten a palabra de novo dona Nuria Rodríguez, do Grupo Provincial Socialista. O Grupo do Bloque creo que por apoiar esta moción, pero eu lle quería preguntar, señor Mosquera, cando van traer unha moción aquí a esta Diputación que teña que ver algo coa Diputación, porque está ben dicir que non se traen mocións relacionadas con esta institución, pero tamén hai que presentalas tamén, unas e outras, non? E despois, o señor Guisasola, quero dicirle que eu mesma visitei a Caneira, eu mesma na época de Diputación, porque ahora non podemos pasar, os diputados provinciais, parece ser que temos un veto e non podemos entrar nesta Caneira, pero o que lle digo é que aprendei moito no 2018 de todo o que se había implantado, de todas, como lle dicía, as zonas de maternidade, de un quirófano. Por eso vostedes non están a facer inversión deste tipo, porque lles quedou unha Caneira perfecta, pero como ben sabe, os concellos temos que atender as comunidades de gatos. Cando chega un gato á Caneira e se esteriliza, e se lle pon o chip, e se non pode volver a estas comunidades, que fan na Caneira con eles? Se empaquetan os concellos de menos de 5.000 habitantes que non teñen uns convenios con voluntarios. Esa é a parte que lle estou a reclamar nesta moción. Ademais da mellora, xa que van a facer dende a Xunta un centro especializado en Curtis, ali, non, pola Coruña, quero recordar que Pontevedra é a provincia de Galicia que máis animais e mascotas ten de toda a comunidade autónoma. Pero o novo centro se van a facer en Curtis, como sempre na Coruña. Aquí para Pontevedra nada, pero sí para Curtis, verdade? Miren,
onde está esa campaña? Esos 30.000 euros onde se están a gastar? En redes sociales, onde? Porque eu sigo as redes sociales da Caneira e polo de agora os últimos anuncios foron en redes sociais de creo que fai un ano, cando se colgou, cando se colgou a estimación desas superadiacións que se fan todos os anos dende que se cambiou esta política nas redes sociais. O sea, repetir aquí que durante os 2 primeiros anos só se facían 200 e pico adopcións, cando sabe perfectamente que no COVID, no peor ano para os concellos e tamén para as institucións públicas, realizaron 60 adopcións. Nese camiño é polo que imos, o que lles deixamos feito o anterior goberno, eu non estaba aquí, pois eu lle digo, non coñezo a Caneira só dunha vez, na que me ensinaron os funcionarios, e pude copiar moitas cousas para o Centro Municipal de Vigo, claro que sí, pero hai que seguir mellorando, hai que seguir ampliando estos canís nos que os perros están en canís moi pequenos, animais que están cerca de 10 anos na Caneira. Que se está a facer para que se adopten estos animais ou para que se colaboren con voluntarios ou se os leven para as súas casas? Hai acollida na Caneira? Que é o principal que hai que facer para que estos animais non tengan que morrer nunhas instalacións como son, ao final, en unha cárcere? Porque poden estar moi ben cuidados, pero están encerrados. Imos ver o 2017 unha lei de Galicia. Por favor. Grazas, presidente. Ben. Grazas. Ten a palabra don Marcos Guisasora, deputado do Grupo Provincial do Partido Popular. Mire, señora Rodríguez, creo que non se entera moito, e disculpe a palabra, pero concellos como Redondela, Silleda, Illa de Arousa, o Rosal ou Caldas de Reis se están beneficiando do servicio das colonias ferinas. E non sei se se entera como é o servicio. O servicio é moi sinxelo. A propia Diputación vai recoller, unha vez que están declaradas as colonias, vai recoller ali os gatos. Os leva a instalacións do CANS, na Armenteira. Fanlle todo o que teñen que facer os procesos e os volven a devolver. Iso para que o entenda. Pero na súa moción tamén fala de obras de melloras e insisto que teño un profundo descoñecemento desta. Porque, mire, o personal técnico, que é por o que nos avalamos, non ve necesario realizar obra de ampliación no recinto, xa que o CAN presta, como ben dixo vostede, o servicio con totais garantías e dispón de espacio máis que suficiente para realizar axeitadamente o seu traballo. O que sí que fixemos, porque era unha necesidade e unha demanda do personal técnico, foi invertir en equipamento. Incrementouse a adaptación de equipamento no quirófano, mesas, equipo para embolso de material cirúrxico ou autoclave. Tamén se incrementou o equipamento para a diagnóstica clínica, un novo equipo de analítica sanguínea para que permite diagnósticos máis rápidos e precisos, así como bombas de infusión para os tratamentos dos animais. E non nos detenemos aquí. De cara ao próximo ano, imos adquirir un equipo de análisis bioquímico co que complementaría o laboratorio do centro de acollida. En definitiva, estamos facendo o que debemos e temos que facer, que é traballar en vez de vender fume. Mire, nestes 2 anos de mandato temos dado un xiro importante ao CAN. Temos destinado recursos, impulsado iniciativas e investindo no que era realmente necesario. Estáse a demostrar que as actuacións promovidas son útiles e, sobre todo, están funcionando. Miren, para rematar, a vostedes non lle molesta a situación ou o estado do CAN. O que lle molesta é que este goberno funciona, inviste, planifica, atende e soluciona. E vostedes xa non poden atribuirse ese mérito. Moitas gracias. Moitas grazas. Pecha o turno de intervencións. Nuria Rodríguez. Eu entendo que vostede non coñecera como estaba a Caneira na época de Louzán. Bueno, era un auténtico, os funcionarios estaban totalmente abandonados. Entendo que recollera nestes 2 anos de goberno, xa, verdade? Unha Caneira totalmente reformada. Porque yo digo, yo garantizo aquí, vin como estaban as instalacións por dentro e copiei moitas cosas, como é normal para a cidade de Vigo. Pero tamén lle digo que o plan de xestión de colonias felinas é unha copia do plan de Vigo, que levamos 10 anos implantando na nosa cidade. Por qué? Porque se nos fixo a consulta desde a Caneira, desde a CAN. O sea, non é mentira, pode consultalo con calquera dos funcionarios que agora mesmo están no CAN. E lle digo que o normal é colaborar entre institucións, claro que sí,
pero no 2023 a nova Lei de Benestar Animal nos obliga a dar un paso máis, non a quedarnos nesa can que estaba reformada coa forma da Lei do 2017 da Xunta de Galicia. Esta é unha moción constructiva. O único que queremos é que a xente de toda a provincia siga coñecendo o can como era antes. Todas as semanas saltaban noticias en periódicos, noticias en redes sociais, e todos sabemos que a xente xoven é o que está a seguir as redes sociais. Me parece moi ben que as campañas que se facían xa antes nos colexios se sigan a facer, pero o que me pregunto é que me podería haber dicho unha serie de noticias que podería publicar nestes 6 meses seguintes dos 30.000 euros eses que nos din que van a gastar, que van a ser todos nas Navidades ou van a ser todos o mes que ven. Todo isto non me respondeu nesta moción. Entendo que o argumentario, e lle digo que o CAN é unha institución coñecida en toda a provincia, pero que non poden facer é coller e quitar os méritos, borralos dun plumazo. Lle recomendo que revise tamén a web, porque todavía aparecen esas fotos de Carmela Silva visitando o CAN, que todavía non poideron borrar de todo a súa presencia na Diputación. Se ve que ese contrato que teñen con unha gran axencia de publicidade non está facendo o seu traballo. Moitas grazas. Podemos, entón, a votación deste 9º punto de orde do día, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Deputación que poña en marcha campañas de adopción e prevención de abandono de animais, así como acometer obras de mellora e ampliación do centro CAN. Votos a favor? Abstencións, en contra, queda rexeitada por 13 votos. Pasamos ao seguinte punto do orde do día, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Deputación que inste ao presidente da Xunta a pedir disculpas e dar explicacións polo seu comportamento ante a denuncia por agresión sexual contra o conselleiro do Mar e outros acordos complementarios. Ten a palabra dona Ana Laura Iglesias González, voceira do Grupo Socialista. Grazas, presidente. O pasado 4 de xuño, o anta entón conselleiro do Mar do Goberno da Xunta de Galicia, o señor Villares, presentaba a súa dimisión sen dar máis explicacións que a de que estaba sendo investigado por un asunto da súa esfera estritamente persoal. Nunha roda de prensa de apenas 3 minutos de duración en a que non se admitiron preguntas. O remate desta comparecencia, o xa exconselleiro abandonaba a sala de prensa entre aplausos do seu equipo, entre as que se atopaban a futura nova conselleira do Mar. O pouco, varios medios de comunicación difundían que o xa exconselleiro estaba sendo investigado por unha agresión sexual e revelaban, de forma moi grave, a identidade da muller que o denunciaba, en moitos casos con titulares machistas e revitimizadores. Días despois, confirmábase que os feitos denunciados producíronse a finais de decembro, que o señor Rueda soubo en febreiro e a dimisión do conselleiro chegou entre aplausos dos seus compañeiros e compañeiras 4 meses despois. Tarde, moi tarde. Dende o PSDG-PSOE queremos amosar de xeito rotundo o noso apoio á víctima e exixir responsabilidades fronte ao tratamento desta situación por parte do Goberno galego. Diante da existencia de varios membros do Partido Popular en que unha posible agresión sexual é un feito que pertence á esfera privada, debemos recordarlles tanto ao exconselleiro como ao Partido Popular que, tal e como se recolle no Convenio de Estambul, a violencia machista non é un asunto privado, senón un asunto público. Ou mesmo deberían ler o que vostedes mesmos publican na web da Consellería de Igualdade, onde din que tender a violencia de xénero como a un asunto privado reforza as mulleres a unha situación de subordinación respecto do home e implica asumir as relacións de poder históricamente desiguais entre ambos e a través das cales se lexitima ao home a manter o seu status quo de dominación incluso a través da violencia. Esta percepción contribúe a que as mulleres non denuncien a súa situación por medo, vergoña e culpabilidade. Isto é o que figura literalmente na páxina web da Consellería de Igualdade. Pero o peor estaba aínda por chegar,
porque dende a dimisión do conselleiro do Mar o pasado 4 de xuño, por parte do Goberno da Xunta, non hubo máis que apertas, aplausos e apoio público para o investigado e ningunha soa palabra, ningún só xesto de apoio e respeto á vítima por parte de ningún membro do Goberno galego, nin sequera por parte da Conselleira de Igualdade, a responsable directa da área que debe velar polo benestar das mulleres e debe loitar contra todo tipo de violencias machistas, entre outras a sexual e a institucional. Aplausos para o conselleiro denunciado por agresión sexual e descrédito para a vítima que o denuncia. O señor Villares ten dereito á presunción de inocencia, por suposto, pero o sucedido dende o día 4 traspasa con creces esa idea. Dende que Alfonso Villares dimitiu do seu cargo, teñen despregado un relato no que quen perde o seu dereito á intimidade, á credibilidade e a un suízo xusto é a muller. Unha vez máis, o Partido Popular estáse retratando, poñendo o foco na presunta víctima en lugar de no agresor. E non sei por que lle fai gracia isto que estou dicindo á bancada do Partido Popular, porque é un tema tremendamente serio. A mí preocúpame moitísimo e hai deputados que se están rindo deste tema. E para que conste en alta. Lembremos que dende a Xunta de Galicia xa se publicou unha vergoñenta campaña polo 25N onde poñían o foco nas vítimas en lugar de nos agresores, con aquel lema tan bochornoso non debería pasar, pero pasa. Exactamente a mesma actitude que o Goberno da Xunta, co señor Rueda á cabeza, está tendo ante a denuncia por agresión sexual a un dos seus conselleiros. O que non debería pasar, pero pasa, é que dende unha administración pública se revitimice a unha muller que acaba de presentar unha denuncia por agresión sexual. A estas actitudes tan vergoñentas e indignas hai que engadir o silencio cómplice do señor Feijóo, ese expresidente da Xunta e por agora líder nacional do Partido Popular, a quen se lle rachaban as vestiduras falando do caso Errejón, vertendo frases como o caso Errejón faría caer a calquera goberno do noso país ou non quero facer leña, pero non me podo calar ante un feito que revela a catadura moral do goberno. A que espera o señor Feijóo para sair dicindo que o caso Villares ten que facer caer o Goberno da Xunta de Galicia? Cal é a catadura moral do señor Rueda, do Goberno da Xunta ou do Partido Popular? Pero canto máis avanzan os días, máis intolerable é a actitude do señor Rueda. Rematou o seu turno nesta primeira intervención. Moitas grazas, presidente. Por parte do Grupo Provincial do Partido Popular ten a palabra a deputada Sandra Bastos. Grazas, presidente. A verdade non sei como describir con palabras os sentimentos que nos invaden polos terribles momentos que estamos vivindo. A frustración de ver como os feminicidios e filicidios seguen producíndose e volver a tentar cada vez máis converter esa frustración e dor en forzas para continuar dando todas e todos o mellor de nós, o máximo para seguir traballando incansables contra a violencia machista. Como afixo, como fai e como fará o Goberno galego. Se, como vostedes saben moi ben, foi pioneiro tanto en materia legislativa como en medidas de protección, tanto en axudas no ámbito económico como psicolóxicas e sociais. E, como decía, seguirá traballando porque, como desgraciadamente tamén sabemos, queda moito por facer. E deberíamos ir xuntas e xuntas neste camiño, todas as administracións e a sociedade. Unha unidade da que presumíamos en Galicia ata que o PSOE e o BNG racharan antes das eleccións autonómicas. Con todo, o Goberno galego ten un compromiso firme coa igualdade e a loita contra a violencia de xénero. E cando digo firme, non me refiro a suxetar con forza pancartas e titulares, senón en facer políticas que axuden a erradicala. Compromiso firme en poñer os medios, en subir cada vez máis os orzamentos como neste ano, con 38% máis de prestacións económicas ás víctimas. As axudas de pago único, tamén para as víctimas da violencia sexual. Continúan as axudas directas e periódicas, que só temos en Galicia, porque Galicia é un referente nesta materia. O Goberno que máis medios pon para o tratamento psicolóxico integral das víctimas, asistencia xurídica gratuita. Próximamente chegará ao Parlamento galego
ou a primeira lei de violencia digital. Os primeiros en recoñecer as víctimas de trata, que aínda non sucede no Estado, e a violencia digital é vicaria. Vostedes, todo isto, xa o saben. Como tamén saben, e sabemos nós e todo o mundo, que a vostedes válelle todo. Tamén usar a igualdade e a violencia de xénero, que fan súa a frase que mellor defensa cun bo ataque, ata falando de violencia machista nestes momentos. E máis agora, que usan calquera cousa para ocupar os espazos e que non se fale da desgracia de goberno, o seu, que cada día nos produce máis noxo e máis vergoña. E que tamén saben que o exconcelleiro Alfonso Villares dimitiu en canto se abriu a investigación xudicial, renunciando así tamén o seu aforamento. Non como fan outros, que todos e todas que vostedes ben coñecen. Será a Xustiza, non esta Diputación, a encargada de pronunciarse sobre o caso. Respetémola e deixémola traballar. Como poden vostedes traer mocións como esta ao Pleno? É algo, a verdade, que sempre recoñezo que me segue a sorprender. Como poden vostedes ter tan pouca catadura moral? Instan o presidente da Xunta a dar explicacións do seu silencio. Non se equivocarían vostedes de presidente? O presidente fuxido, o presidente calado, o presidente consentidor, o presidente cómplice. Estánse equivocando vostedes de presidente. E cando piden a moción que pida desculpas polo seu comportamento durante anos, permitindo, calando, tapando, equivócanse vostedes de presidente. Cando piden que se respeten as mulleres, porque o encubrimento, o afastamento das mulleres do seu partido, que alertaron do que estaba sucedendo, como así non o supera. Porque a violencia de xénero tamén é a explotación sexual das mulleres. Equivocáronse vostedes de presidente, porque o presidente que non respeta as mulleres, o presidente que tapa, agocha e pon a traballar a fontanería para desacreditar as nosas forzas e corpos de seguridade do Estado, que son os que, fronte todo o descrédito e insurias vertidas dende o seu goberno, destaparon o maior escándalo de corrupción, mordidas, puteros. Equivocáronse. Ese presidente, o señor Sánchez, o número 1, o que o seu propio concelleiro lle chama o puto amo. Ese é o presidente o que lle teñen que reclamar. Moitas grazas. Ten a palabra a deputada socialista Ana Laura. De verdad, señora Bastos, dame bastante vergoña a intervención que acaba de facer aquí vostede. Bastante vergoña. Ven aquí con un discurso totalmente vacío, totalmente baleiro de contido, sendo incapaces a bancada do Partido Popular de mostrar, e esta era a mellor ocasión, de mostrar unha aposta firme e un apoio firme a unha muller que ven de denunciar unha posible agresión sexual. Foi vostede incapaz de amosar o seu apoio, o seu respeto como deputada de Igualdade da Deputación de Pontevedra a unha muller que ven de presentar esta denuncia. É vostede incapaz de salir públicamente rexeitando estes comportamentos dun exconselleiro do seu partido, totalmente contrario ao que si fixo o Partido Socialista, tanto no Goberno de Estado como en calquer caso deste tipo que teña salido. Mire, a diferencia entre vostedes e nós é que o secretario xeral do meu partido, que é, aparte, presidente do Goberno, saliu públicamente pedindo desculpas ás mulleres, vale? E dicindo, literalmente, que esas filtracións que hubo de conversas dun exmilitante do Partido Socialista lle repugnaban, vale? Nos repugnan. E eu, como muller e como feminista e como socialista, reafirmo a miña repugnancia ante esas declaracións. Esa é a diferencia entre vostedes e nós. Nós nos avergonzamos, sentimos asco destas declaracións que se fixeron por parte destas persoas. Asco e noso. E vostedes, pola contra, abrazan
a estas persoas, saen na súa defensa e intentan protexelos ocultando estes actos durante meses. Mire, onde está o compromiso do presidente Rueda para coas mulleres galegas e españolas que dende o primeiro minuto só tivo palabras de recoñecemento para o acusado con abrazo incluído e ningunha soa mención á víctima? Onde está o seu compromiso? E recentemente acaba de negarse incluso de dar explicacións no Parlamento galego sobre por que tapou durante 4 meses estes feitos cando era coñecedor dos mesmos. Nós, o Partido Socialista, actuamos de forma inmediata, de xeito inmediato en canto se teñen coñecemento. Vostedes o tapan durante 4 meses. Esa é a diferencia. Como é posible que se poida seguir mantendo a un investigado por agresión sexual nun cargo público durante 4 meses? Como pode ser posible? O presidente da Xunta dá as costas ás vítimas de violencia sexual, o igual que as e os máis altos cargos da Xunta de Galicia que non correron a amosar nas redes sociales o seu apoio á víctima ante o difícil e valente acto que é denunciar unha Rematou agresión o seu tempo de sexual. intervención. Ten a palabra a deputada do Partido Popular, Sandra Bastos. A vostede tamén lle parece unha anécdota todo o que expliquei anteriormente, todo o que está pasando no noso país como o seu presidente. É unha anécdota, non? Violencia de xénero tamén é explotación sexual de mulleres. Estamos asistindo ao descubrimento no siento do número 2 do presidente Pedro Sánchez, o seu amigo Ábalos, o que contratou de man dereita o porteiro de prostíbulo Collo, onde se coñecerían. Todas e todos escoitamos con noxo as súas conversacións que non quero nin reproducir, repartíndose mulleres como se foran cachos de carne, e tamén usando a empresas públicas para enchufalas. E quen foi, parece ser, a man executora que se está agora investigando? Igual lle soa a señora Isabel Pardo de Vera. Coñécena ben. A ela, abrazos e ata a medalla de ouro. Sí, a cidade de Vigo que lle deu a medalla de ouro. Ese é o PSOE en complicidade tamén co BNG. Porque co seu apoio a Pedro Sánchez son cómplices das súas accións. Son cómplices dun goberno que contratou prostitutas con fondos públicos, cómplices dun ministerio con puteros que actuaban como axencias de colocación por orden dun porteiro de prostíbulo durante anos. E ese presidente di con cara de cemento armado que non se enterou de nada. El, o número 1, o puto amo, o que ten a súa muller investigada, o seu irmán investigado, o seu número 2 e 3 imputados por corrupción, o fiscal xeral do Estado investigado. Non me dá tempo a decilos a todos. Vostedes son implacables, sí, pero non contra a violencia de xénero, non. Mais ben parecen implacables para corromperse. O noso país está sendo saqueado dende o propio goberno e o presidente sen asumir nada, que non se enteraba de nada. Pactan coa corrupción, pactan co terrorismo, pactan con delincuentes prófugos da xustiza, todo por conseguir o goberno. Pero para que? Para destrozar o noso país. O noso país que non merece, a nosa xente non merece esa banda de sinvergonzas criminais. Destrozan todo canto toca, rompen o noso estado de benestar, rínse da Constitución e todo polo seu propio beneficio e poder. Non teñen límites porque onde non hai escrúpulos nin valores, todo cabe. E seguirá arrastrándose ata o 27, arrasando todo o seu paso, e vostedes serán cómplices. Ese é o presidente que tiñan que traer vostedes aquí hoxe nesta moción. O presidente que tapou durante anos, consentiu durante anos. Alfonso Villares dimitiu dos seus cargos en canto se abriu a investigación xudicial. Existe unha gran diferencia respecto de outros casos que estamos a coñecer. O último que lles preocupa a vostedes deste caso só é o Bloque é que se faga xusticia e no último en que pensan son as partes implicadas. Repito, será a xustiza e non esta Diputación a encargada de pronunciarse sobre este caso. Respetémola e deixémola traballar. Moitas grazas. Ten a palabra Ana Laura Iglesias.
señora Bastos, quedou claro nas súas intervencións que a vostede, como deputada de Igualdade, como muller, lle importa absolutamente nada ou cero as mulleres desta provincia, deste país, desta comunidade, as mulleres agredidas, as mulleres violentadas, as mulleres violadas, as mulleres acosadas. Lle importa a vostede pouco ou nada. Mire, eu non vou a entrar aquí no seu discurso, que é o que intenta vostede, e vir aquí eu a falarlle de que teñen o Partido Popular máis de 30 casos de corrupción arriba da mesa esperando sentencias que despois do verán xa se verá como acaba. Non lle vou a decir que teñen máis de 150 altos cargos do Partido Popular imputados, porque solamente hai que verlle para as caras de risa que teñen falando deste asunto, de que se sinten orgullosos delo. Vostedes deben de sentirse orgullosos con todo isto que tienen arriba da mesa. Eu xa lles dixen que a min avergóñame e que me dan asco. Viñen aquí cun discurso de insultos, cun discurso baleiro, sendo incapaz, unha vez máis, o Partido Popular de mostrar o apoio a unha muller que ven de presentar unha denuncia por agresión sexual. Son vostedes incapaces de mostrar ningún mínimo de decencia, ningún mínimo de comprensión ante a valerosa situación que está vivindo esta muller de ter conseguido presentar esta denuncia. Pola contra, como non, veñen aquí a mostrar o seu apoio ante un presunto agresor sexual, veñen aquí cun discurso de nada, porque realmente aquí apoiando esta moción e cos seus discursos deberían de estar realmente deberían estar dicindo o que estou dicindo eu das persoas imputadas do meu partido, ou ni siquiera están nin imputado. Deberían sentir noso de que o presidente Rueda salira abrazando e dicindolle e mostrando o apoio ante un presunto agresor sexual. Iso é o que deberían vostedes estar plantexando. Nos os votamos do noso partido, vostedes os aupan e os abrazan. Intervención, procedemos á votación do punto número 10 deste día, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista para exixir da Deputación que inste ao presidente da Xunta a pedir disculpas e dar explicacións polo seu comportamento ante a denuncia por agresión sexual contra o conselleiro do Mar e outros acordos complementarios. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda rexeitada por unha maioría de 14 votos. Non habendo asuntos fora do orde do día, pasamos á parte da información e control. E o punto número 12, que é dar conta do informe da intervención sobre o período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de maio de 2025. Punto número 13, dar conta da aprobación do convenio de colaboración para a contratación conxunta dos servicios relacionados coa execución do proxecto Praias en Límites, experiencias turísticas atemporais para reducir a estacionalidade, iniciativa cofinanciada polo Ministerio de Industria e Turismo a través do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia Next Generation. Punto número 14, dar conta das resolucións presidenciais. Punto número 15, rogos e preguntas. Ten a palabra Ana Laura Iglesias, do Grupo Socialista. Sí, señor presidente, máis que un rugo na pregunta é que no anterior pleno fixemos este grupo provincial ou mesma 3 preguntas das que únicamente se contestou in voce no pleno pasado a primeira, pero non recibimos contestación das outras dúas. Entonces, segundo o regulamento do pleno, no que se di, e vou citar textualmente, que as preguntas expostas oralmente no transcurso dunha sesión serán seralmente contestadas polo seu destinatario na sesión seguinte, sen prexuízo de que o preguntado queira darlle resposta de xeito inmediato. Entonces, queríamos solicitar que nos contestaran estas dúas preguntas. Pois non habendo ningún rogo nin nunha pregunta máis, damos por finalizado. Caso eu de respostar, se non a resposto en voz ao instante, pois son respostadas de xeito escrito. Pois, algunha pregunta máis? Vale. Vostede fixe un rogo, non? Unha pregunta. Vale. Bueno, pois, algunha pregunta máis?
o público non ten turno de palabra. A ver. Eu agradezco que estén aquí outro día máis. Pero tamén agradezco que non pase o que pasou da última vez, que respeten os formalismos, as legalidades que hai aquí, non por armar alboroto se ten máis ou menos razón. Aquí está tendo lugar un pleno onde hai un turno de rogos e preguntas onde lle corresponde realizalo aos diversos grupos. Ten algunha pregunta máis? Sí, gracias, presidente. Mire, chegados a este punto, quería solicitarlle ao secretario que se pronuncie sobre o feito que estou expoñendo, de que, segundo o regulamento, o deputado ou deputada ou ben o presidente ten obligación de contestar as preguntas que se fixeron na sesión anterior na seguinte sesión, según consta no regulamento. Entón, gustaríame que o secretario se pode aclararnos este punto para poderse non formular as miñas preguntas. Non quedou nunca en 2 anos ninguna pregunta sin resposta. Pero non a teño. Que usted a resposta que si é perdón, de voz presidente, non lle estou interpelando a usted, estou interpelando ao e non secretario. conseguira ou non quixera, pois é o seu problema. Ten algunha pregunta máis? Sí, pero perdone. Damos por este tema por zanxado? É que estou interpelando ao secretario. Creo que o secretario... As preguntas van dirixidas á presidencia. Non a pregunta, estou interpelando ao secretario para que, por favor, si me pode, por favor, o secretario contestar neste punto. Ten algunha pregunta? Se non damos por finalizado a maiores, damos por finalizado o pleno, algún rogo? Se equivoca, presidente. Ten algunha pregunta? Sí, teño. Pois faga. Pero, presidente, pode, por favor, o secretario contestarme, que estou interpelando ao secretario e gustaríame que o secretario me pudera contestar. Deu unha lectura dun artigo que está no regulamento, non estou dicindo outra cousa. Se me pode, por favor, o secretario contestar a esta dúbida que me surxe no pleno para antes de poder seguir facendo as miñas preguntas. Perdón, es que non tiene el micrófono, non lle escoito, secretario. ten a palabra o secretario. Sí, eso dice el reglamento, pero si no están contestadas, pues es una irregularidad que hay que subsanar cuando procede, cuanto antes. Es que... Ou contestadas de voz viva, vale? Algunha pregunta máis? Pero van a subsanar agora ou non? Me pregunto, que se o regulamento recolle que teñen que estar contestadas na seguinte sesión ordinaria que é hoxe... Non dude que cumplimos en todo momento o establecido no regulamento que regula, neste caso, a celebración do pleno. Pois entonces vou a formular as preguntas, entonces. As miñas preguntas van referidas a facer as 2 preguntas que non nos contestaron no pleno anterior. A primeira é cando teñen pensado recibir as veciñas e os veciños que forman parte da plataforma pola mellora da AEP 2702 que xa yo teñen solicitado en diversas ocasións e, como vemos, non teñen intención de recibilas. Cal é a pregunta? A ver, a pregunta... Xa formulei. Vale, pois limítese. Xa formulei. Isto non é algo da nosa colleita, senón vostedes cando gobernaban, lembranse aqueles plenos. Pero que acabo de facer a pregunta, que máis quere que lle faga? Quere que lle volva a reformular? No, seguinte pregunta. Segunda pregunta. Que plazos manexa a Deputación de Pontevedra para a redacción dos seguintes tramos da mellora da EP 2702 a que o proxecto actual únicamente contempla 1 kilómetro de toda esta estrada? Algunha pregunta máis? Sí, a terceira. Temos 3? Sí. Pensa o presidente da Deputación seguir e dar cumprimento ao regulamento do pleno onde claramente se recolle que as preguntas que se formulen por parte dos grupos aquí presentes teñen que ser contestadas no pleno seguinte? Algunha pregunta máis? Algún rogo? Damos entón por finalizado esta sesión ordinaria. Moi bo día a todos e a todas.